Ai, de verdad que non sei. O tempo que fai hoxe, porque cambia cada 5 minutos, vou saber o tempo que vai facer o venres. De verdade, teño aquí os heraldos do encontro en Viveiro totalmente desquiciados porque non saben se van poder sair procesionar. É que é cuestión de que hoxe mesmo hai 10 grados, 11 grados, 12 grados, depende de se sai o sol ou non, que está cambiando cada 5 minutos. Entón, que non o podemos saber o venres. De verdade, esta xente ten a cabeza máis dura. De logo, que alegría ver esta imaxe, de verdade, con ese ceo despexado. Estaremos moi atentos. Rocío, estaba pensando eu que sorte temos os galegos, de verdade, de ter 2 Semanas Santas, nada máis e nada menos 2, recoñecidas con interese turístico internacional, que é algo moi complicado de conseguir. Unha delas, esta de Ferrol, que estábamos vendo agora en directo, e, por suposto, tamén recoñecida de interese turístico internacional a Semana Santa de Viveiro. E justamente a estas horas tamén arrancan os actos máis importantes alí en Viveiro, non? Home, que xa che digo que tanto fregreses como visitantes están agardando pois toda a oferta que ten Viveiro nesta Semana Santa. Ademais, mañá é unha das procesións máis importantes, a da última cea, o venres tamén, esa procesión da Virxe das Dores, a patroa de Viveiro, na que van a participar máis de 1000 persoas, pero a verdade é que hoxe xa todos poden ver esas imaxes como estades vendo nas carpas, disfrutar delas e tamén pois da oferta cultural e gastronómica que ten Viveiro estes días e o resto do ano, pero estes días dá igual, faga sol ou chova, que dende logo merece a pena ir por ali. Mira que bonito aí, arco de medio punto. As vigas. Hola, bo día. Asombrada, seguro, non? Con este asilo tan esbelto que temos. O seu estilo é o máis alto de Galicia. Moi bonito, e seguro que aquí recolle pasos e figuras tamén como moi especiais, non? Sobre todo as máis antigas, porque hai imaxes do siglo XV que siguen ainda andando nas procesións. Son, a parte do sacristán aquí de San Francisco, son da Venerable Orde Terceira. Levamos 800 anos aquí. Vostede particularmente entendo que non. Non, eu non. Polo menos 40 levo. Pois a máis antigua é a Virgen das Dores, que é de 1741. Sale 4 veces esta. Na do viernes da Paixón van 1000 e pico personas. 1500, así, son unha pila de xente, filas. Sale mañá con este traxe, feito en Manila. Parece de prata, ou sexa, esa mezcla de veludo e de prata que entendo que é moi sensible, que o mellor se chove... Xa se ten mollado. E depois hai que andar con el con cuidado moi. É a patrona da cidade de Viveiro. E canta xente vai levando este paso da Virxe das Dores? Sobre 21, máis ou menos. Son 7 por bar, 7 por 3, pois 21, sí, máis ou menos. Cada un carga co seu. Hai xente que non carga nada, tamén. Sí, que dice, levei fenomenal. Pois non levache nada. Claro. Bueno, este é o Horto dos Olivos. Moi expresiva esta talla. Acordome cando era cativo, a cabeza agardábase na casa do cura. Ostras. Sí, aí se ponía con cuidado, sí. Unha reliquia. Bueno, este é o pasto da columna. Ese está con todo. Candelabros, tulipas, ese temos isto de todos. Unha das máis bonitas de Viveiro. Ti creo que non te das decidido. Creo que todas son bonitas. Vale. Son santos grandes que non salen polas portas, entón ixose esta carpa para que poidan salir montados enteiros, sabes? E esta é a indiscutible protagonista da procesión de mañá en xoves. Da última cea, señor. Feita no ano 1808, o que son os apóstoles colleu as caras de mariñeiros. O que fixemos este ano foi mezclar mantos nos que tiña antes con mantos novos. Pois despois de tanto calvario chegamos á resurrección. Sí, despois aquí xa temos a esperanza e aquí a resurrección. E falando de esperanza, traballase todo o ano para que isto poida sair e hai que esperar que non chova, non? Esperemos, recemos, teñamos fe que non chova. Digo que hai xente que leva pasos porque non é nin crente, somos un pobo bastante unido para iso, sabes? Fai anos, por exemplo, para levar esas imágenes pagábase aos costaleiros. Hoxe en día hai unha lista de espera grande. Nós, por exemplo, na Hermandade de Mulleres da Santa Cruz, para portar María ao pé da cruz ou para portar a Virxen da Españanza do sábado, temos unha lista de cerca de 80 mulleres. Pois xa escoitaste sacarme a voceira da Xunta de Confrarías que hai unha lista de espera de máis de 80 mulleres agardando pois para levar eses pasos de Semana Santa. A verdade é que as mulleres cada vez teñen máis relevancia nesta festividade, e se non mirade para este titular, porque di que pois xa a Semana Santa prácticamente
vai a hombros das mulleres. Igual non pensamos nisto, Espiño, pero as mulleres levamos moitos anos loitando por esa igualdade a hora de levar esos tronos da Semana Santa, porque é verdade pois que as creencias era que os homes eran os fortes, non? Os que tiñan a capacidade de levar tanto peso sobre os seus ombros, e despois estábamos as mulleres como nun papel algo máis secundario, pois facendo os preparativos nos días previos para os pasos e as procesións de Semana Santa, tamén pois a imaxe das mulleres, a figura delas coidando nos santos, ou simplemente pois como meras espectadoras desas procesións. Pero afortunadamente isto xa hai anos que cambiou e podemos estar orgullosos de que aquí en Galicia xa temos procesións e pasos que solamente son levados e portados por mulleres. Unha doçura, unha piedade, unha tenrura, unha figura tan femenina. Houve un tempo no que a presenza da muller en Semana Santa era secundaria, de mera espectadora. Un elemento estético e distinguido, peineta alta, mantilla fina, tacón firme, a procesión ía por diante e elas detrás, en silencio. En ese momento, todas as cofradías eran de homes e non deixaban participar as mulleres nos actos profesionales. Si nos traballos, pero nos actos profesionales non. Os traballos estaban claramente divididos. As imaxes portaban as os homes representando a forza e elas encargábanse de todos os preparativos previos, como as coidadoras. Tan especialistas somos que mira como brillan as tulipas. Damos as voltas que fai a falta. Gústanos os pequenos detalles. Pero había un gran detalle por cambiar. Non foi ata finales da década dos 80 cando saíron as primeiras procesións con mulleres vestidas de nazarenas. Non sen atrancos. Un vía crucis en terra firme contra o que loitaron, seguindo adiante co que crían. Unha procesión moi emocionante, porque ademais foi unha procesión que fixemos nosotros desde o principio, que peleamos por ela. A devoción que temos a isto é porque non pode pasar sin ir. Hoxe a muller ten voz en Ferrol, no Tercio da Esperanza, ou en Viveiro, co Cristo da Piedade. Elas están e fan. Dixemos, solo mulleres en todo. Banda de tambores mulleres, levadoras das andas mulleres, achos mulleres, porta-estandarte mulleres, é dicir, traballando solo mulleres. E xa non só preparan os santos, tamén os levan os sombreiros. E pesan moito, sí, pero pesan máis as ganas, a emoción e a honra. Portar unha imaxe é un privilexio e o mellor de todo é que hai futuro. Pero é moi bonito que as nosas aspirantes esteñen aí para dar continuidade aos adultas. Vamos a dar un aplauso para a continuidade da nosa cofradía, que ainda é o que non esteña. Estades vos e as que veñan. A Semana Santa xa non entende de xéneros, só de paixón, só de devoción. E elas, por fin, deixaron de ser espectadoras para ser vistas.